Señoras e señores, moi boas tardes. Este xoves 3 de decembro, profesores, alumnos e persoal da Universidade da Coruña están chamados a participar nunhas eleccións das que saerá o novo reitor desta institución académica, o sucesor de Xosé Luís Armesto. A realización deste debate que vostede está a ver moi probablemente a través da nosa canle de YouTube ou na web udctv.es realízase só 3 días antes, o 30 de novembro do 2015, e faise a tempo real, como se estivésemos en directo. Faremos unha pequena pausa no medio do debate que en ningún caso superará o debate en xeral a hora de duración. Hai que dicir, e isto é moi importante, que son os mesmos alumnos da Facultade de Ciencias da Comunicación da Universidade da Coruña os que se fan cargo da realización deste espazo. Os cámaras, realizadores, iluminación, rexidor, os que temos que agradecer a súa colaboración e o seu traballo. Temos que dicir, ademais, e tamén é importante, que as normas de intervención deste debate son moi flexibles, tanto que casi non existen. Non está establecido quen comeza a falar e quen ten que rematar. A educación, o respeto e o sentido común serán as únicas pautas fixadas neste programa. Imos presentar os dos candidatos a rector. Julio Abalde naceu en Vigo no ano 1956, é catedrático de microbioloxía, licenciado en Ciencias Biolóxicas e doutor pola Universidade de Santiago. Formou parte do equipo do ata agora reitor Xosé Luís Armesto. Julio Abalde, boas tardes. Boas tardes. E temos outro candidato que é Daniel Pena, naceu en Ferrol no ano 1954, doutor e enxeñeiro naval, foi vicerrector de posgrado e formación permanente co reitor José Luís Meirán Gil. Daniel Pena, moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, insisto, non hai normas, as normas as poñen vostedes, eu retirareime entre apartado e apartado dos que imos a tratar, pero sí gustaríame facer unha pregunta antes de entrar en detalle neses 8 apartados que imos tratar neste debate. A primeira é para Julio Abalde, vostede forma parte do grupo de goberno que estivo ao fronte da Universidade estes últimos 12 anos. Pódese decir que vostede un candidato da continuidade ou non? Bueno, formei parte do equipo de goberno nos últimos 4 anos. Nos últimos 4 anos. Nos últimos 12 anos é Nova Lucio que está no equipo de goberno. Eu, efectivamente, me defino como un candidato da continuidade, pero non de continuismo, no sentido de que eu formo parte dun equipo que pretendemos continuar no goberno da Universidade, pero con novas propostas, con novas ideas, e, por lo tanto, o que tratamos é de dar un novo impulso á Universidade da Coruña. E Daniel Pena integra o grupo que pretende rematar con esa etapa de goberno. É vostede o candidato renovador? Sí, un candidato que aposta polo cambio, non o para continuidade ni polo continuismo. Nós creemos que a Universidade da Coruña necesita un cambio, que este momento ha citado para facer ese cambio, e nos apostamos por un cambio na Universidade da Coruña. Nos imos tratar neste debate que está a comezar a docencia e oferta de títulos, que se está a facer coa investigación na Universidade da Coruña, que se está a facer co financiamento, cales son os seus problemas económicos, que se está a facer de cara á internacionalización tamén desta universidade, cal é a relación coa súa contorna, que pasa co profesorado, co estudantado, e tamén falar dos departamentos e de centros. E despois deste penúltimo apartado teremos un resumo final, pedireille a cada candidato que faga pois as 3 ideas básicas da súa candidatura. Pasemos logo ao primeiro punto. Eu insisto, eu plantexo o tema, e despois vostedes teñen o tempo que desexen e o formato que desexen para falar deste primeiro punto, que é o balance que poden facer vostedes da oferta académica actual da Universidade da Coruña. Hai que ampliar, modificar o mapa de titulacións. Que empece quen queira. Está no equipo de goberno de Xelle que empece. Vale, moitas gracias. Ben, nós pensamos que estamos rematando o proceso de transformación das titulacións LRU ás novas titulacións de grado e mestrado. Por lo tanto, en este momento estamos en unha fase onde se están acreditando por primeira vez os títulos de grao e, por lo tanto, temos que dar tempo a que esta oferta de graos se estabilice e se consolide. Sobre todo porque temos unha norma por parte da Xunta de Galicia que establece unha necesidade de cubrir 50 plazas no primeiro, en todos os graos e, por lo tanto, creo que debemos de manter a oferta de grados en este momento, consolidala e mellorala na calidade intrínseca de cada un dos graos. Nós pensamos que a oferta de título que ten a Universidade da Coruña debe estar en
modificación e adaptación continua da demanda social, o que non pode ser que cada ano modifiquemos totalmente o mapa de titulacións, pero sí que o vayamos adaptando a demanda social, como di o profesor Abalde. E hai unha cousa que é evidente, que todo requiere o seu tempo de estabilización e, por lo tanto, despois de 5 anos, 6 anos que se renovan os títulos, penso que é o momento de que todos os centros saben perfectamente como está a súa titulación, si teñen que modificar a súa titulación para adaptarse máis á demanda social, pero, en definitiva, o que creemos é que os centros teñen que estar sempre atentos ao que demanda a sociedade respecto aos títulos e a universidade, atentos ao que demandan os centros para a adaptación dos títulos, non só para a creación de novos títulos, sino tamén para a adaptación e modificación desos títulos. Ben, trato de baixar un poquinho o terreo o concreto, non? Hai algunha titulación que sexa urxente implantar na Universidade da Coruña? Teñen constancia vostedes de que é necesaria algunha titulación, tanto en grau como en mestrados? Bueno, aquí hai que diferenciar dúas cuestións. Unha cousa son os grados e outra cousa son os mestrados. Efectivamente, nos títulos de grados, os grados, igual que os mestrados, están sometidos a un continuo proceso de modificación e de adaptación, cada un dos grados. Pero eso non significa que haxa unha nova oferta de grados. Por tanto, son os mismos grados, Enxeñería Naval, Biología, Química, que ano a ano se someten a un proceso de revisión e, como consecuencia desa revisión, se van adaptando ás condicións correspondentes. Pero eso non significa que haxa que incorporar un novo título. Na situación nos mestrados sí que é diferente. Eu penso que nos mestrados sí que temos que ser moi proactivos en a búsqueda de aqueles títulos que dan a especialización que requiere a sociedade. Por poñer simplemente un exemplo, nós este ano temos presentado para a verificación 2 mestrados, un de Informática para Ciencias da Saúde e outro de Enerxías Renovables no campus de Ferrol, que creo que responden a esa filosofía. É dicir, temos que ser capaces de presentar unha oferta de mestrados potentes, unha oferta de mestrados moi especializados que den soporte ás novas especializaciones formativas que necesita a sociedade. Por lo tanto, a situación de graos e de mestrados é radicalmente diferente. Vale. Bueno, a sociedade está en continua modificación. Nos últimos tempos é difícil a veces seguir o ritmo de modificación da sociedade, non? Esa continua modificación fai que todas as institucións teñan que estar adaptándose a ese continuo cambio. E a universidade é unha institución moi importante dentro da sociedade, por lo tanto, ten a obriga de estar adaptándose continuamente a ese cambio. Repito, como ben dixo o profesor Abalde, hai dous formatos para ver, un son os grados e outros son os máster. Dentro dos máster, pois, acaba de decir dous, os centros poden propoñer outros, pero esos outros teñen que estar basados na demanda social e aínda así non se pode garantir que esa demanda social implique que os máster que pensamos que van a ter moitos alumnos o teñan realmente. Por lo tanto, sí que é convinte estar sempre un proceso de actualización continua das titulacións dentro dos marxes que nos fija a normativa e dentro dos marxes do sentido común, que non implica facer modificacións todos os anos aos títulos. O decreto da Xunta establece que para presentar un novo mestrado hai que demostrar a necesidade da demanda social. Por tanto, está garantido xa por lei que os títulos que se ofertan desde os centros e que se impulsan desde o equipo de goberno teñen unha garantía teórica de demanda dentro da sociedade. Despois hai que demostrarlo na práctica, pero de principio xa esa garantía está establecida. Algo máis que decir por parte de calquera dos dous sobre este apartado? Pasemos logo o segundo, a investigación que prometíamos ao inicio do debate. Quero pedirlles a Julio Abalde e a Daniel Pena que nos conten as súas propostas para o apoio a investigadores e a grupos de investigación. Tamén lles pedirei que evalúen a situación da universidade nos diferentes rankings e tamén a transferencia dos resultados desa investigación que se fai nas distintas facultades da Universidade da Coruña. Investigación sobre a mesa. Bueno, a investigación é obriga da universidade a apoiar a todos os grupos de investigación. Hai grupos grandes, hai grupos pequenos, cada un ten as súas posibilidades. Os grupos grandes, evidentemente, ten máis posibilidades, os investigadores teñen máis posibilidades, teñen máis posibilidades de mellorar o seu currículo académico, unha cousa moi importante, investigador, como unha cousa moi importante da universidade. Os grupos grandes teñen moitos máis recursos que os grupos pequenos, por lo tanto, teñen moita máis capacidade, moitas máis posibilidades de captar outros proxectos, de participar en outros proxectos, de
compartir, interactuar con outras universidades, non só españolas, sino estrangeiras, e os grupos pequenos están en esa situación. Nos obriga como institución, como universidade, de dotar de apoio suficiente a esos grupos para que podan participar programas como Horizonte 2020, que é o futuro que é un das partes do futuro. Por lo tanto, tamén temos que darlle o apoio administrativo dentro da Universidade da Coruña, con servizos centralizados que lle permitan ocupar todas as enerxías no seu traballo, que é a investigación. Por lo tanto, desde un punto de vista administrativo, queremos darlle ese apoio que actualmente pensamos que na universidade non se fai e que os grupos pequenos e os grupos grandes teñen, como dixen antes, diferentes posibilidades. Queremos modificar ese tema respecto á investigación. Queremos darlle moito máis apoio e queremos ter moita máis visibilidade cara a proxectos europeos, que son proxectos moi importantes que dan moita visibilidade á Universidade da Coruña. Julio. Ben, nos últimos anos se produciu un incremento importante dos resultados de investigación na participación en proxectos europeos e no éxito en eses proxectos europeos, pero nos non estamos contentos con ese sistema. Creemos que temos que tomar determinadas medidas que nos permitan conseguir todavía máis fondos europeos, máis fondos nacionales, máis contratos de investigación. Cales son as medidas que nos propoñemos? Por un lado, a consolidación de AOTRI como unha oficina realmente para transformación dos resultados de investigación e de transferencia. Temos que ser tamén capaces de potenciar a oficina de Relacións con Europa que se estableceu e que temos en este momento un delegado en Bruselas para que informen aos investigadores de cales son as posibilidades de financiación. Pero eso é respecto ao Horizonte 2020. Nós temos que ser capaces tamén de potenciar a participación dos nosos investigadores, sean de grupos grandes, sean de grupos pequenos ou sean investigadores individuales nas convocatorias competitivas a nivel do Estado español. E aí se estableceu xa unha oficina de coordinación da investigación que temos que potenciar, incrementar, formar para que dé o servicio adecuado, pero o inicio, o origen xa o temos aí. E despois hai unha parte que eu creo que é moi importante. Temos que empezar a dar posibilidades de apoio administrativo a determinadas funcións que en este momento ou non realiza o PDI ou a realiza o PDI e que creemos que a universidade ten capacidade para dar ese apoio. Eu vou poñer simplemente un exemplo que al raíz do que comentaba o profesor Pena, de visibilidade dos resultados da investigación dos investigadores. Nos acabamos de pechar un curso realizado por as bibliotecas da universidade e o centro de formación noso. En ese curso o que estamos dando é apoio aos investigadores para que unifiquen o seu nombre nas bases de datos, para que fagan visible a súa investigación e, ademais, desa forma conseguimos ter personal da biblioteca que va dar apoio a esa función fundamental do PDI. Por lo tanto, nós o que estamos intentando é xerar dentro da universidade ese persoal da Administración e Servicio que dé apoio a esos grupos de investigación, a esos investigadores, para a mellora da visibilidade da Universidade da Coruña. Algún matiz? Non, só aclarar que a parte de investigación tamén é outro apartado que está dentro que é a transferencia de tecnoloxía. Transferencia de tecnoloxía é un apartado moi importante. En investigación hai dous conceptos, investigación e transferencia de tecnoloxía. A nos parece que a Universidade da Coruña ten pouco cariño, por decirlo de alguna forma, a transferencia de tecnoloxía, ten pouco cariño respecto ao retorno social dos nosos impostos. Nos impostos todos españoles, non somos unha universidade pública, e, por lo tanto, como tal universidade pública, nos financiamos en boa parte, en boa medida, con os impostos de todos nós. Creemos que hai outra forma de devolver, que hai formas de devolver eso á sociedade, non só con a formación de nosos alumnos, e, por lo tanto, non só con poñeros en capacidade de estar no mercado laboral. Hai outras cousas que facer desde o punto de vista da formación humanística, que tamén é un concepto que está ligado á universidade, pero non podemos olvidarnos de que na sociedade existe un sector productivo, e que ese sector productivo require axuda da universidade, require que devolvamos parte desa financiación, porque vivimos unha economía de mercado, e que iramos ou non que iramos, a economía de mercado nos di que temos que ser capaces de competir. Podemos modificar o modelo social, pero de momento temos que ser realistas. Realista significa ter en conta que existe un sector productivo, que existen institucións, que temos que ter moitos convenios e moitos proxectos de investigación con empresas e con institucións. Que eso non é ser mercantilista, ou sen
vi un comunicado un sindicato que di que queremos mercantilizar a universidade. Para nada queremos mercantilizar a universidade. Pensamos que o retorno social de unha financiación pública exixe ter contactos continuos co sector productivo, ter contactos con as institucións e que, por lo tanto, o tema da transferencia non sea un tema moi importante de evitar. Se fixeron cousas nos últimos anos e nos pensamos que deberían e terían que haberse feito moitas máis. Non sei se quere vostede encadir algo máis. A OTRI é a Oficina de Transferencia de Resultados de Investigación da Universidade da Coruña. Por tanto, a OTRI está dedicada fundamentalmente a transferir os resultados ás empresas e a apoiar os investigadores para esa transferencia. Pero non solamente eso. Acaba de firmarse a creación da Fundación CITIC, donde é un espacio de colaboración entre a universidade, as empresas do sector e o Concello da Coruña. E, por lo tanto, nós, eso é o que queremos. O que queremos é crear espazos de colaboración entre as empresas e a universidade e, a partir de aí, facer a transferencia. Claro que é importante a transferencia. As universidades teñen que facer transferencia, teñen que ter contacto coas empresas, por suposto, pero non pode ser exclusiva esa vía de transferencia. Tamén temos que ser capaces de participar en convocatorias europeas, temos que ser capaces de participar en convocatorias competitivas nacionales e autonómicas se a subera, e, por lo tanto, nós creemos que hai que abrir moito o abanico e non deixar todo a relación coas empresas, que, repito, é moi importante e fundamental para a universidade, pero non só esa é a forma en que a universidade fai retorno social á sociedade. Ben, un poquinho máis adiante insistiremos neste punto, porque tamén era un dos puntos previstos, falar da relación da Universidade da Coruña coas empresas, as institucións, os cidadáns, e preguntarlle a Daniel Pena e a Julia Balde que creen sobre a relación entre esta institución da que lles estamos a falar, a Universidade da Coruña, e todas estas outras, non? As empresas, institucións, etc. Falemos antes do financiamento. Poden contarnos vostedes, Julia Balde, Daniel Pena, os seus plans para o financiamento da universidade, como tentarán mellorar a xestión e tamén captar máis recursos? Esa é a pregunta. Ben, financiamento. Ben, a Universidade da Coruña ven de pasar unha situación complexa, fruto de un plan de financiamento firmado entre a Xunta de Galicia e as tres universidades, que nos últimos 5 anos nos consideramos sempre que era gravoso para a Universidade da Coruña. O próximo ano, no 2016, comeza un novo plan de financiamento que foi negociado por esta universidade, a Xunta e as outras dos universidades, donde creemos que por fin se fai caso as reclamacións históricas da Universidade da Coruña, no sentido de ter en conta non solamente criterios históricos para o reparto da parte estrutural. Por tanto, estamos máis ou menos moderadamente satisfeitos de que eso poda solucionar en parte o problema de infrafinanciación da Universidade da Coruña. Non estamos todavía, non sabemos como vai a funcionar no caso da parte que se reparte por resultados, non porque a Universidade da Coruña está en contra deso, sino todo o contrario. No anterior plan tiñamos máis financiación por resultados que por a parte estrutural, sino porque os indicadores que se elixeron non foron os adecuados. Pero, bueno, dito isto, eso forma parte da financiación pública imprescindible para que a universidade poda ter financiada a súa estructura. Pero hai outra parte que nos consideramos moi importante. A universidade ten que ser capaz de conseguir financiación para actividades moi concretas e moi determinadas. En ese aspecto temos que implementar enormemente os sistemas de financiación. O que comentamos de investigación anteriormente nas tres eidos tamén é unha forma de financiación, pero nós temos que ir máis alá. Nós plantexamos a posibilidade de establecer relacións con empresas, con instituciones que financien programas concretos específicos. Por exemplo, pois a Fundación Inditex, a empresa Inditex financia especificamente un programa de mobilidade para doutoramentos, de forma que poden estar no estranxeiro. Bueno, eso é unha forma de vía de financiación. Temos que potenciar as cátedras con empresas, temos que potenciar as aulas, que son vías de financiación, e temos que ser capaces de establecer relacións con o entorno e que esa relación xeneren ingresos para a universidade, pero non dirixidos, de forma que a universidade poda financiar as súas actividades, pois poda dar bolsas, becas, axudas de transporte, etc. E iso é o que temos que ser quen de convencer a sociedade que a sociedade ten que darlle ese apoio á Universidade da Coruña. Daniel. Empezo por o final. Efectivamente, hai que acercarse ás empresas,
pero as empresas é certo que hai que presentarlle proxectos. Non podemos falar con unha empresa e dicirlle necesito que me financies a universidade porque a empresa dirá a cambio de que? Calquera empresa, calquera institución. Temos que presentar proxectos. O que constatei todos estes días é que cando falamos con moitos empresarios, como falamos, o que din é que a universidade non é moi proactiva actualmente para ese tipo de actuaciones. E nós queremos que se sea proactiva. Nós queremos ir ás empresas, a institucións, non só falo empresas, falo de concellos, diputacións, Xunta de Galicia, ir a falar con eles e decirlle, nós queremos facer isto. Por exemplo, moitas cosas, como dixo o profesor Abalde, e puse un exemplo da Cátedra de Responsabilidade Social de Inditex, é unha cousa relacionada con compromiso social, con compromiso ético. Nós queremos ir ali con cosas concretas. Creemos que hai moi poquinhas cosas traballadas en ese terreo. Creemos que temos que modificar moito esa situación e traballar moito máis en ese terreo. E non estou falando de proxectos de I+D, transferencia de tecnoloxía, estou falando simplemente de acudir ás empresas a presentarlle proxectos. Creemos que hai moi poquinhos e que se debe mellorar moito en ese tema. Respecto ao financiamento, pois existe un plan quinquenal. Ese plan quinquenal ten unha parte estrutural e unha parte variable, como moi dixo o profesor Abalde, a parte estrutural mellorou sensiblemente porque non se consideran criterios históricos que poñen en clara desventaxa a Universidade de Santiago, a Universidade de Coruña e a Universidade de Vigo frente a Universidade de Santiago. Temos o marxen de actuación de traballar sobre os resultados variables. Traballando sobre os resultados variables con os nosos indicadores podemos mellorar. Ese é un traballo que temos que ter en riba da mesa. Pero pensamos que hai moitas formas de traballar no financiamento, pasando sempre por a sostenibilidade económica da universidade. E a sostenibilidade se basa en dous conceptos, ingresos e gastos. Hai que traballar sobre os dous. Queremos traballar sobre os gastos, como? Reordenando o gasto, eliminando o gasto superfluo, modificando a estrutura dos servicios, e pensamos que a Universidade de Coruña ten capacidade persoal suficiente para facer estas cousas sin necesidade de despedir a ninguén e sobre todo sin necesidade de contratar externamente a ninguén. É dicir, na medida do posible, ou pensamos que na medida do posible non é necesario, salvo cosas puntuais, facer eso. Por tanto, a sostenibilidade da universidade e o financiamento está relacionado con a sostenibilidade. Por un lado gastos, por outro ingresos. Os ingresos son os que temos, pero temos que mellorar. Mellorar significa volcarnos con o mundo exterior, con a sociedade civil. Volvo a repetir, eso non é mercantilizar para a universidade, non imos estar en manos das empresas, o único que queremos é darlle unha parte de retorno social ao sector productivo, darlle unha parte de retorno social ás universidades. Cando falo desto, pois falo de que os concellos poden ter moitos problemas e poden acudir á universidade para facer moitos proxectos de I+D, para desenvolver moitas cousas. De eso de que falo cando falamos de ingresos. Ingresos extras. Eu non falei de mercantilización, parece que foron outros, pero bueno, é que eso é o que estamos a facer na Universidade da Coruña. É dicir, acaban de salir na prensa que a Diputación de Coruña vai a poñer 2 millóns de euros en riba da mesa para dotar a Universidade da Coruña dunha residencia. Inditex pon 100.000 euros en riba da mesa para unhas bolsas de mobilidade en doutoramento. Estamos falando con Inditex para poñer tamén en riba da mesa unha financiación dun programa de captación de talento. Por lo tanto, eso non son proxectos de investigación. Esos son proxectos que interesan a Universidade da Coruña e non son proxectos de investigación. A Universidade da Coruña aí o que fai é explotar a súa marca. Nós estamos falando tamén co Axuntamento de Ferrol. Outro día eu estuve co alcalde e lle presentei 3 proxectos concretos que lle interesan á Universidade da Coruña para poder desenvolver dentro dun programa urban que están pedindo o Concello de Ferrol e o Concello de Narón. Eso, lóxicamente, é financiación para a Universidade da Coruña porque van a ser infraestructuras que vai a utilizar a Universidade da Coruña. E non son proxectos de investigación, porque non todos son proxectos de investigación, ni todos son contratos de investigación, que a maior parte dos proxectos e os contratos de investigación son finalistas, xeneran tanto ingreso como gasto. Por tanto, a Universidade necesita acercarse ás institucións, necesita acercarse ás empresas para que axuden a financiar programas específicos que necesita a Universidade da Coruña. Saben sea infraestructuras ou saben sea programas de desenvolvemento que son necesarios dentro dunha universidade. Por tanto, eso é o que nós intentamos facer e intentamos mellorar cada vez máis a financiación por parte desa vía. Repito, eso non é nin proxectos, nin convenios, nin contratos de investigación. É simplemente conseguir ser capaces de que as institucións axuden a Universidade da Coruña en aqueles aspectos en que dificilmente polos presupostos correntes da Universidade da Coruña podamos facer frente a esas inversións. Creo que non me debí de explicar ben, porque o primeiro que dixen foi eso precisamente. O primeiro que dixen antes de falar de proxectos de I+D, falei de ir a falar con as empresas con proxectos, como por exemplo a Cátedra Inditex. Por lo tanto, sinto se non me expliquei ben, pero foi o primeiro que dixen.
En segundo lugar, como fixo mención a mercantilización, eu nunca dixen nada de que vostede falara a mercantilización, pero si digo que hai institucións que apoian a súa candidatura públicamente, que falan de que nós temos un concepto de elitista, restrictivo e mercantilista. E si quero falar sobre eso, e por eso falo sobre eso. E por eso decimos que o noso concepto non ten nada que ver con eso. E logo, se me permite, hai unha pregunta que teña que ver con eso, e explicarei o que significa elitista e progresista desde o meu punto de vista. Chegará un momento de que podamos explicarnos perfectamente. Por eso. Eu adopto unha posición así sobre a mesa un poquinho relaxada, porque vexo que por primeira vez neste debate está vostedes un poquinho máis soltos, e anímolle a falar entre vostedes, non? A mirarse mesmo entre vostedes, porque sempre é moito máis interesante. Eu son un moneco aquí, como nos chaman despectivamente outros compañeros da televisión, os presentadores, non? Un simple conductor. Pero nos discutimos desde a cordialidade de académicos, non hai problema. Sempre discutimos da cordialidade académica e coñecemento moitos anos. Bueno, pois xa falamos da docencia, xa falamos da investigación, xa falamos do financiamento, e agora toca a internacionalización da Universidade da Coruña, que é unha das universidades máis novas de toda Europa e posiblemente aínda queda moito por facer neste aspecto. É así, a pregunta que lles fago a vostedes, como avanzar neste sentido? Non é por eso. Respecto á internacionalización. Ben, nós creemos que neste último tempo se avanzou enormemente no número de estudantes que se movían tanto de os estudantes da Universidade da Coruña que iban hacia universidades do exterior como de estudantes que viñan a estudiar a Universidade da Coruña. Pero creemos, tamén se fixeron esforzos para establecer titulacións con itinerarios bilingües, castelán e inglés, e tamén para establecer dobles graos ou dobles mestrados, basicamente mestrados, aunque algún grao tamén, con institucións de estranxeiras. Ben, nós creemos que en este momento temos que facer un esforzo para mellorar a mobilidade non tanto de estudantes, sino de PDIs e de PAS. Mobilidade que é necesaria para temas académicos no caso de PDI e para temas administrativos no caso de PAS, porque creemos que é necesario que teñamos coñecemento de como se traballa en outras universidades e que esas boas prácticas podamos incorporarlas á Universidade da Coruña. Eso por unha banda. Pero tamén creo que debemos avanzar na certificación das competencias lingüísticas tanto de estudantes como de profesorado e tamén de PAS, porque creemos que un proxecto de internacionalización, se non temos suficientes competencias lingüísticas dentro da universidade, dificilmente vai a poder levarse a cabo. E creo que debemos chegar á terceira fase, deste proceso de internacionalización, co establecemento de relacións estables con outras institucións de reconocido prestixio estranxeiras nas que podamos colaborar en programas formativos, académicos e tamén en programas de investigación. Pero que esas relacións deben de ser estables e deben de ser manterse no tempo para poder obter os resultados que nós queremos. Estas serían as tres, aparte de que hai unha morea no noso programa de medidas concretas, pero digamos que estas serían as tres liñas que consideramos importantes desde o punto de vista do proceso de internacionalización da Universidade da Coruña. Daniel. Bueno, para mí o importante dentro do proceso de internacionalización é as relacións con outras universidades, con outras institucións do resto do mundo. Os estudiantes, por suposto que apostamos porque os nosos viaxen a outros centros, por suposto que apostamos porque de outros centros veñan aquí. É moi importante, pero non entendo que eso forme parte da internacionalización da Universidade da Coruña. Eso forma parte dun proceso normal de intercambio de estudantes entre universidades. Eu sempre fui un partidario dos Erasmus. Os meus fillos, os dous, estiveron de Erasmus, porque creo que é moi importante. Pero non falamos, cando nos falamos de internacionalización, falamos de outra cosa. Falamos de que hai continentes como Latinoamérica,
que teñen unhas potenciais tremendas, que están deseando traballar con nós, e nós como universidade temos que expandirnos, buscar outros horizontes, non? Eso do que falo eu, do que falamos nós cando falamos de internacionalización. Falamos de ser capaces de ter unha oferta formativa combinada con outras universidades, de achegarnos a instituciones de outros países. É dicir, en definitiva, crecer, expandirnos, e ser moito máis fortes que somos ahora en base a firmar convenios académicos e formativos con outras universidades e con outras institucións. Eso é, para nós, o punto clave de internacionalización. Ben, pois chegados a este punto, no debate entre Julio Abalde e Daniel Pena, lembren vostedes os dous candidatos nestas eleccións que se levan a cabo o xoves 3 de decembro, eleccións a reitor na Universidade da Coruña. Imos a hacer unha pequena pausa, van ver vostedes un vídeo promocional, por suposto que desta universidade, e despois comezamos a segunda parte deste debate. I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. I see this life like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs, seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold, I'm just doing what we're told. I feel something so right, doing the wrong thing. And I feel something so wrong, doing the right thing. I could lie, couldn't lie, could lie. Everything that kills me makes me feel alive. Yeah, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Watching birds sing in the rhythm of lessons I learned. Take that money, watching birds sing in the rhythm of lessons I learned. Take that money, watching birds sing in the rhythm of lessons I learned. Take that money, watching birds sing in the rhythm of lessons I've learned. Señoras e señores, seguimos agora que coñecen vostedes un poquinho máis, grazas á emisión deste vídeo, como é a Universidade da Coruña, dende onde estamos transmitindo en falso directo, dicimos nos, é dicir, un programa grabado, pero que se grava en tempo real, sin interrupcións de ningún tipo, con este debate entre Julio Abalde e Daniel Pena, candidatos nas eleccións a reitor da Universidade da Coruña. Ben, o seguinte punto é un punto importante, o do profesorado desta universidade. Quero trasladar a segunda pregunta ao señor Abalde e ao señor Pena. A estabilización e a promoción do profesorado pode mellorar? En que estado se atopa actualmente? E se pode mellorar, que proxectos tenen vostedes na súa candidatura, no seu programa? Pode empezar quen quera. Como quieras. Como quieras. Bueno, o problema do profesorado é un problema moi sensible, porque é un problema de persoas, igual que o problema do paso é un problema moi sensible porque é un problema de persoas. Temos un problema que o marco legislativo fixa como criterio básico para a oferta pública de emprego a tasa de reposición. Todos sabemos o que é a tasa de reposición, o que significa, non? Eso restringe moito as posibilidades de promoción, as posibilidades de estabilización e de promoción e de nova contratación,
porque é independente das disponibilidades presupuestarias que nos teñamos como universidade. Como universidade podemos ter disponibilidades presupuestarias que nos permitan conectar máis xente, pero non podemos. Como afrontamos nós? Bueno, estas cosas podense afrontar de moitas formas. O fácil é ter un comportamento demagóxico e decir, imos promocionar a todo o mundo e imos estabilizar a todo o mundo. Eso é o fácil, o decir, o 50% para un, o 50% para outro. A realidade é totalmente diferente. A realidade é que nós queremos facer unha promoción, unha estabilización racional, razonable e xusta. Partindo dun principio é que os estudantes doutores teñen unha situación de traballo moito máis precaria que calquer funcionario, que calquer contratado doutor. Non? Como ten esa situación máis precaria, e moitos deles tanto había situación máis precaria, porque cando rematou o seu contrato pasaron a contratar a institución, que é unha figura moito peor que o estudante doutor, pois teñen un problema de precariedade. Ese problema de precariedade, desde un punto de vista da sensibilidade social, é o primeiro que temos que arranxar. Pero tamén todo o mundo ten que ter a posibilidad de promocionar o seu traballo. Me parece que é un dereito legítimo. Eu non entendo moi ben que a xente non queira promocionar o seu traballo, porque é bo para eles, é bo para a institución, para a empresa, para toda a sociedade. Por tanto, teñen todo o dereito do mundo a promocionar. O difícil é compatibilizar esas dos situacións, e o modelo que nos temos é un modelo de promoción no lineal. É dicir, o que queremos facer é un análisis pormenorizado das áreas, en función da docencia que ten esas áreas, non das áreas de conhecimento, sino que as áreas de docencia, en función dos profesores que se agrupan para unha serie de materias determinadas, e o que queremos ver como está a pirámide de plantilla desa área. No? A pirámide de plantilla quere decir que se a pirámide é inversa, é dicir, hai moitos máis catedráticos que axudantes, pois é evidente que temos que modificar esa situación. E, por lo tanto, non parece lógico que tenga que promocionar ningún profesor titular a catedrático de universidade. E tamén pode ser que unha plantilla teña unha edad media alta e, por lo tanto, temos que tomar outro tipo de decisións, como, por exemplo, facer unha renovación, contratar a estudantes, promocionar a estudantes doutores, estabilizar os estudantes doutores, depende de que a situación. Nos o que queremos facer é un análisis serio, racional, o máis objetivo posible de como están as áreas. En función deso, tomar as decisións correspondentes, sempre tendo en conta que a sensibilidade social e a xusticia implica un reconhecimento de cal é o colectivo que está máis en precario. Ese colectivo que está máis en precario non implica, volvo a repetir, que non haxa promocións. Haberá promocións, pero dependendo de cal sea a situación da plantilla en cada área en concreto. Ese é o análisis que primeiro queremos facer. Eu sempre procuro traballar da mesma forma, é dicir, facer un análisis, ter unhas conclusións e a partir de aí poder tomar decisións unha vez que estén esas conclusións riba da mesa. Non? Así como queremos traballar, non dunha forma lineal, si reconhecendo os méritos da forma máis obxectiva posible, de forma que a antigüedade non sexa un criterio determinante para tomar decisións. A antigüedade é un criterio, pero non ten que ser un criterio determinante. O criterio determinante é a calidade dos candidatos. Julio. Ben, este é un apartado en donde eu sempre digo que sí que somos continuistas, porque queremos seguir desenvolvendo a política de profesorado que se desenvolveu nos últimos 4 anos, en donde, a pesar das restriccións económicas, a pesar da tasa de reposición, a pesar das condicións muitísimo máis estrictas que agora, porque chegamos a ter unha tasa de reposición do 10% no PDI, de 0 no PAS, fomos capaces de manter a plantilla, fomos capaces de estabilizar a maior parte, a todo o profesorado que entra dentro da universidade. Por lo tanto, nós queremos ser claramente continuistas en este aspecto. Sobre todo porque cando a Universidade da Coruña crea unha plaza estrutural, e aí é onde hai que facer o análisis das áreas, cando crea unha plaza estrutural docente, crea unha carreira docente para a persona que ocupa, de forma que, unha vez ocupada esa plaza, ese profesorado ten, digamos, o dereito a ir promocionando en función do seu mérito e das acreditacións que vaya conseguido. E a Universidade se comprometía no momento de crear esa plaza estrutural, por eso se diferenciaban claramente as plazas que eran estruturales das que eran debido simplemente á acumulación de solapamento de plans de estudos. Ben, pero cando son estruturais, nós consideramos que esas plazas deben de ser garantidas a carreira profesional dese docente. Esa carreira profesional ten que intentar buscarse solucións. A tasa de reposición nos impide que de axudante doutor podamos pasar, estabilizar, que é o noso objetivo, a esas persoas en plazas de, plazas de doutor estables, xa sea titular de universidade ou contratado doutor. A lei nos impide chegar a esa fase, pero os axudantes teñen unha limitación de contrato, máis alá de 4 anos non poden estar contratados. Ben, pois a universidade buscará fórmulas que permitan que esos profesores podan ser estabilizados facilmente. E esas fórmulas teñen que ser transparentes, públicas e obxectivas, e non
de cuestións de si a pirámide, si a estrutura da área, porque eso se tuvo que pensar cando se creou a plaza. E a universidade ten que ser consecuente. Cando estamos en esa situación é unha cuestión de un dereito do traballador. E, por lo tanto, nós que presentamos un programa dirixido ás persoas, temos que ser quen de garantir que esas persoas podan estabilizarse e podan continuar a súa carreira docente. E iso é o que conseguimos nos últimos 4 anos en situacións económicas peores, con unha tasa de reposición máis corta. E iso é o que seguiremos realizando nos próximos 4 anos se a comunidade universitaria nos dá o seu apoio. Solo que decir unha cosa. Parece querer desprender o profesor Abalde que nós non queremos garantir a continuidade de os estudantes e estudantes doutores. Nós queremos garantir a continuidade. Pero garantir a continuidade non ten nada que ver con o que eu dixen. O que eu dixen é que non queremos un proceso no que os primeiros que promocionan, os primeiros que estabilizan, son os que son máis antigos. Hai outros criterios, pero, por suposto, partimos do principio de que todos os que son estudantes e estudantes doutores cumplen con todas as expectativas académicas que necesitan cumplir, siguen adecuadamente a súa carreira académica, van ter continuidade nesta comunidade. Para nada dicen esas cousas. O único que digo é que nós non o podemos facer, porque nós non gobernamos, eu digo sempre. Os que gobernan son vostedes, nós non gobernamos. Como non gobernamos, non podemos facer nada. Pero, desde logo, non dixen, ni creo que ninguén pode interpretar do que eu dixen, que imos despedir a ninguén que teña unha plaza estable na Universidade da Coruña, polo simple feito de que remata o seu contrato como estudante doutor. Non. O que temos que darlle moitas máis posibilidades que as que se dan agora. Por iso, como nós non gobernamos, sí que imos facer outras cousas. Eso, eu non dixen nada do que decía usted, eu simplemente puse en riba da mesa a miña proposta. E a miña proposta é clara e totalmente coñecida por a comunidade. En ningún momento falei da súa proposta ni do que usted establecía. Por suposto que nos gobernamos, por suposto. E nos tomamos decisións, por suposto. E todo o mundo sabe que as nosas decisións son como son. E, por lo tanto, en este caso, creo que ninguén ten dúbida de como nos podemos comportar. E, repito, nós queremos manter a mesma política de profesorado. Hai, por aí, xente, que non digo que sea usted, que dice que necesitamos facer un cambio da política de profesorado. Eu creo que non. A política de profesorado que estamos mantendo é unha política aceitada, é unha política que nos permite manter unha plantilla de alta calidade e de alta formación en situacións complexas e complicadas e, por lo tanto, nós seguiremos por esa mesma línea. Que usted proponga outra cousa, tendrá que explicarlo usted. Eu non critico nin digo nada da súa proposta. Eu simplemente poño en riba da mesa nosa. Así de sencillo. Pois se explico claramente. Pois está. Non hai ningún problema. A continuidade de todo o persoal que remata o seu contrato e que ten unha plaza na Universidade da Coruña de axudante ou axudante doutor terá garantía de continuidade. Pero esa garantía de continuidade non implica unha linealidade na asignación desas plazas, implica outro tipo de criterios. Se nós queremos introducir esos criterios, eso non ten nada que ver con garantía de continuidade, para nada. Alégrame que usted diga garantía, non tanto do tema da linearidade que algunha vez intentaremos entender de que se trata, pero me alegra que usted tamén este comprometido coa estabilización do persoal docente que está en este momento en unha situación precaria. Si os dos pensáramos o mismo, estaríamos na mesma candidatura. Claro, por suposto, hai dos candidaturas diferentes, non? Pero en esta hai máis cousas. Ben, esta é a situación do profesorado, segundo os dous candidatos a reitor. Lembren que estamos a falar con Julio Abalde e con Daniel Pena. Xa falamos do profesorado, agora toca o estudantado. Quero facerlles dúas preguntas. Como explican o descenso no número de alumnos, a que se debe, e que medidas contemplan nos seus programas para os alumnos desta universidade dende a que estamos facendo este debate? Quen queira. Non hai problema. Ben, nós facemos un estudio, intentamos facer estudios máis ou menos rigurosos cos datos que temos para ver a situación da Universidade da Coruña en distintos aspectos. E un dos que nos preocupa, indudablemente, é o tema do descenso dos números de estudantes. Pero é unha situación complexa. Por un lado, hai unha situación xeral que sucede en todas as universidades españolas, que é un descenso demográfico, que ademais en Galicia é total e absolutamente con unha intensidade que non sucede en outros lados. E, por lo tanto, eso xenera un menor número de estudantes que chegan á universidade, como consecuencia incluso do paso do baby boom, estas cousas. Ben, eso por un lado. Por lo tanto, hai menos candidatos a entrar na universidade. Pero
nos analizamos a situación de número de plazas que se ocupan cada ano de nova oferta nos graos e non se produce un descenso tan importante como se está producindo. Por lo tanto, ten que haber outro efecto interno dentro da universidade que xenera un descenso do número de alumnos globais. Nos fixemos distintos estudios e o que sucede, o creemos que sucede, é que o cambio entre as antiguas licenciaturas e enxeñerías e os actuales graos xeneran, para empezar, unha disminución de un curso. É dicir, os estudantes, en vez de estar 5 anos, como eran nas licenciaturas e nas enxeñerías superiores, están 4 anos. Eso supón que hai xa unha cohorte que está un ano menos na universidade, co cal se reduce o número global de estudantes. Pero despois hai outro efecto que é positivo, pero que ten unha repercusión negativa no número de alumnos, que é a tasas de éxito. Os alumnos aproban máis, hai menos repetidores nos graos que nas antiguas licenciaturas en enxeñerías. E iso é o que xenera un descenso máis acusado do número de estudantes. E despois hai outro efecto maiores, é dicir, os alumnos que rematan os graos, que antes necesariamente tiñan que facer o quinto curso, agora nos mestrados únicamente un 20% dos alumnos de grao continúan a súa formación en mestrados. E, por tanto, esos tres efectos conxuntos é o que fai que o número global de alumnos da Universidade da Coruña, igual que en todas as universidades, descenda. Pero, repito, os alumnos que entran na Universidade da Coruña por nova matrícula prácticamente se manteñen estables no tempo. Daniel. Bueno, podemos falar de cifras e nos vemos o problema desde outro punto de vista. As cifras posiblemente nos digan eso. Despois de un análisis, o que toca é buscar solucións. O único real é que despois de as cifras, do análisis de cifras, hai moito menos alumnos. Pode ser eso? Bueno, no noso centro, por exemplo, a maior parte dos alumnos, desde que se implanta o grado, siguen o máster. Porque é profesionalizante. Por las razóns que sean. É posible que en outros sitios non seas así, pero en calquera caso nos ligamos isto á visibilidade da Universidade da Coruña. Digamos esto. Datos de Universidade da Coruña pues, son moi fáciles de encontrar. Si buscamos en Google Universidade da Coruña, hai 2.200 resultados en noticias e 2.800 como Universidade da Coruña. Si buscamos Universidade de Vigo, hai 11.600 resultados. Si buscamos Universidade de Santiago, hai 15.000 resultados. Estos son los datos de búsqueda, una búsqueda simple en cualquier página web. Eso es visibilidad. Y nosotros creemos, yo personalmente, que soy de Ferrol, vivo en Ferrol y trabajo en Ferrol, pues es que creo que la universidad es lo más importante que ha pasado en Coruña y en Ferrol en los últimos años, pero con mucha diferencia. O sea, es el impacto social más importante que ha habido, ha sido ese. No, para mí no hay otro. Perdón. Y sin embargo, lo que creemos es que no existe correspondencia en la visibilidad social de la universidad con la importancia social que realmente tiene. Y lo que queremos es modificar la visibilidad, la imagen, la visibilidad de la Universidad de Coruña. Perdón. Y tenemos que modificar la imagen de marca. Ya sé que eso suena muy mal, ya sé que eso no suena muy bien, pero es real, ¿no? Entón, temos que modificar a imaxe de marca, porque se somos capaces de darlle máis visibilidade á Universidade da Coruña, en vez de estar 2.600 ou 2.260 máis 2.800 frente a 11.600 ou 15.000, se somos capaces de voltear isto, estou seguro que os alumnos, somos capaces de mellorar a nosa oferta de titulacións, ser máis visible, mellorar a calidad da Universidade da Coruña, en definitiva, que se trata de mellorar a excelencia da Universidade da Coruña. Estou seguro que por aí poden vir unha boa medida para mellorar. Pero logo iso ten que ir complementados con máis cousas, non? E o que nunca podemos ni debemos de facer, e non o dixo o profesor Abalde, por tanto non unha crítica hacia él, é botar ya culpa aos decanos e aos directores dos centros de que eles son os responsables de que non hai alumnos. Non, é culpa súa. Eu penso que a Universidade da Coruña ten que ter políticas activas. Se as que temos non son suficientes, o que temos que ver é como se fai en outros sitios. Vendo como se fai en outros sitios, nós temos que ver como podemos replicar eso aquí para mellorar. Pero a primeira parte nos relacionamos con isto. 2.260, 11.000, 15.000. Eso para nós é un concepto moi importante. Ben, non facía falta que fixera a búsqueda en Google, consulte o ranking Webmetrics que fai unha indicación da visibilidade das universidades a nivel mundial e vexa onde está a visibilidade da página web da Universidade da Coruña a nivel mundial e a mellor dice usted outras cousas distintas a estas. Por suposto que os responsables da captación de estudantes nunca, desde este equipo de goberno, se botou culpa aos centros, en absoluto.
Nós consideramos que ese é un problema institucional da universidade. Por tanto, é a universidade a que ten que buscar solución a ese tipo de cuestións. Pero a universidade está traballando codo con codo cos centros, está potenciando as propostas que fagan os centros, porque os centros son os que mellor saben que cuestións poden, digamos, ser presentadas ante a sociedade de interés das súas titulacións. E, por lo tanto, é fundamental a participación dos centros co equipo de goberno en ese programa. Nos plantexamos aquí un programa de captación de estudiantes, impulsar de novo un programa de captación de estudantes para grados e mestrados. Temos en este momento un programa donde visitamos os coordinadores orientadores dos distintos institutos. Pedimos a axuda dos profesores de cada centro para que vayan a facer presentacións institucionales das súas titulacións. Temos un programa donde se poden dar charlas, digamos, de temas non directamente coa titulación en institutos. Estamos animando aos centros e nos estamos dando a posibilidade de buscar, digamos, sectorizados os centros onde se imparten algún ciclo de formación profesional para que sexan capaces de facer ese tipo de cuestión. E, por tanto, nós institucionalmente estamos axudando a universidade. Fixemos unha página web para que haxa maior visibilidade dos títulos da nosa universidade. E temos que seguir traballando, por suposto que temos que seguir traballando. Nos traballamos cos centros que teñen problema de estudantes en plans de viabilidade, en proxectos estratégicos. En este momento se está discutindo o campus industrial do campus de Ferrol. Bueno, pois nós solicitamos especificamente que dentro dese plan estratégico para o campus de Ferrol se establecera un programa específico de promoción do campus de Ferrol global e de cada unha das titulacións do campus de Ferrol. Por tanto, nós estamos preocupados por ese tema e nós, en ningún caso, lle botamos a culpa aos centros. Faltaría máis. O que estamos é traballando codo con codo cos centros para mellorar a situación e mellorar a forma de captar estudantes dentro da universidade. Dos puntualizacións, se poido. Unha é relacionada tamén con os alumnos, xa que o profesor Valde fala a página web. Eu son usuario habitual da página web da Universidade da Coruña, como traballo na Universidade da Coruña, como profesor da Universidade da Coruña, todos os días entro moitas veces na página web. A página web da Universidade da Coruña é unha página fácil para encontrar moitas cousas. Se estou 2 meses sin buscar algo concreto, cando volvo teño máis problemas. Entón, cando me pasa eso, non protesto, pero creo que é manifiestamente mellorable. Pero sí que penso que se fora alumno, que quisiera matricularse nesta universidade e tivera que dar todas esas voltas para encontrar o que busco, probablemente desistiría. Quere matizar algo esa vostede? É unha opinión que non é constatable, é dicir, decir que unha persoa se perde na página web, pois mira, é unha cuestión. Nós creemos que temos unha estrutura que está sendo, ademais, no caso dos títulos, felicitada e intentando ser copiada por distintas institucións, onde está absolutamente toda a información da nosa. Está a un clic, é dicir, non é moito máis, simplemente entrar no apartado de estudos e aí está toda a oferta académica se son para os estudantes. Entón, pois, bueno, é unha cuestión que eu respeto perfectamente a opinión que poda tener o profesor Pena da nosa página web e intentaremos mellorar. Bueno, queda superado este apartado, o do estudantado. Seguro que aí, digo eu que queda superado, pero hai moitos temas que quedarían para falar e para facer debates máis longos. Do estudantado queda moitas cousas. Aquí non falamos para nada das propostas que temos para os estudantes. Falamos única e exclusivamente de captar estudantes, pero unha vez que chegan á universidade, a universidade tendrá que facer algo cos estudantes. Ese tema porque temos tempo, eu creo que para tratalo podemos falar desas propostas. A pregunta foi moi directa, moi concreta, que era relacionada con eso, por eso falamos deso, ¿no? Pero respecto ao estudante, a veces tendemos como profesores e como universitarios, temos unha certa atención. Bueno, tengo que pedir disculpas porque estou bastante afónico, Julio é máis forte que eu, non ten ese problema. Leva moitos debates. Leva moitos debates. É apariencia. Leva moitos debates. Entón, a veces temos a tentación, ou nos parece, de que o estudante non é algo importante na Universidade da Coruña. O estudante é o centro da universidade. Se non houbera estudantes, non habería universidade. Se non houbera estudantes, non habería investigación. Por lo tanto, ese debate é un debate viciado, porque é un debate viciado porque ahora temos a tendencia que todo ten que ser investigación e nos olvidamos da docencia. E cada vez temos máis na nosa carreira académica basease na investigación. Os estudantes son non vou decir o principio e o fin,
son o centro da universidade. Sin estudantes non hai universidade. Por lo tanto, os estudantes teñen que participar activamente, teñen que participar absolutamente en todo. E a veces, eu que vexo é que en moitas ocasións non participan para nada da política universitaria, non parece que lles importa. Nós temos que implicar os estudantes que traballen na política universitaria, temos que implicar os estudantes para que poñan as súas propostas en riba da mesa, temos que fomentar a participación dos estudantes. E a partir de aí, seguramente melloraremos moito. Bueno, ahora sí que son obviedades o que acaba de decir o profesor Pena, que que os estudantes son un elemento fundamental, o levo defendendo igual que defendo que a universidade debe ser docente e investigadora, en absoluto únicamente investigadora, porque non somos un centro tecnolóxico ni somos un centro de investigación, somos unha entidade de educación superior, é iso o que nos define. Por lo tanto, o proceso educativo ten que ser o centro do noso proceso e, ademais, como profesores universitarios tamén debemos investigar. E, por suposto, que os estudantes son importantes, faltaría máis. Pero temos que decir que queremos facer para os estudantes, que axudas lles queremos dar. En ese aspecto, nos plantexamos no noso programa hai unha morea de propostas moi individualizadas e moi pormenorizadas, pero creemos que hai como 3 eses que determinan as actuacións que nos plantexamos para os estudantes. Básicamente, estes 3 eses, desde o noso punto de vista, son bolsas e axudas aos estudos, mobilidade e residencia e participación. No primeiro ese, nos comprometemos a manter o esforzo que fai a Universidade da Coruña para axuda aos estudantes, simplificando, si pode ser, os sistemas de tramitación e burocráticos para acadar esas bolsas, o cal supón bolsas de transporte, bolsas de residencia, bolsas de compensación de becas que a nivel estatal se perden, bolsas de emerxencia social, que no sentido de que as estudantes que cambian a súa situación económica podan recibir diñeiro para as matrículas e así poder matricularse. Respecto á mobilidade, creo que debemos de facer dúas actuacións en concreto importantes. Unha é que xa estamos facendo. En colaboración co Concello da Coruña, temos que ser capaces de lograr un billete universitario xeral para todo o mundo e de baixo coste. Temos que ser capaces tamén de lograr que as liñas de transporte unan máis barrios da Coruña co campus universitario. Xa se verá como se pode facer con transferencias, con transbordos, etc. Temos que ser capaces tamén de lograr a mobilidade entre campus no campus de Ferrol. Temos o problema de que hai 2 campus que están prácticamente illados. En ese aspecto, nos presentamos outro día ao alcalde de Ferrol un proxecto de xerar unha senda verde, unha senda para bicicletas e para peatóns que conectara os 2 campus, o de Serantes e o de Esteiro, que nos permitiría permeabilizar a cidade de Ferrol. No aspecto de residencias, pensamos que o curso que ven poderemos ter unha residencia pública na Universidade da Coruña que despois de 25 anos creo que é un éxito lograr e ademais é un exemplo de colaboración con distintas institucións. E despois o apartado de participación. Para nós é fundamental. Nós temos que conseguir que o equipo de goberno teña o impulso, o ánimo, digamos, as propostas, a crítica tamén dun sector como é o estudantado. Os canles institucionales actuales non funcionan. Temos que buscar novos canles de participación do estudantado que estimule esa participación. E, por tanto, nós creemos que debemos de crear organismos estables de participación diferentes aos institucionais, donde os estudantes discutan entre eles aqueles aspectos que lles interese e o equipo de goberno poda aportar aí propostas para a discusión e poda recibir tamén propostas. Temos que ser capaces de ter unha transferencia de iniciativas moi activa entre os estudantes, tamén entre o PDI e o PAS, pero en este caso entre os estudantes e o equipo de goberno. Ese é o goberno aberto, participativo, que nos queremos poñer na Universidade da Coruña. Daniel. Solo quero dicir unha cosa, evidentemente o que dicen unha obviedade, pero as obviedades a veces que non son as cousas do día a día. Decir que a participación dos estudantes é fundamental é unha obviedade, pero é o que temos que tratar de conseguir, porque a veces non é posible. A mí, de todas formas, o que me gusta é que o profesor Abalde diga que van a facer un montón de cosas. A mí me gustaría decir que veñera aquí a decir en 12 anos de goberno de Nova Luce fixemos todas estas cosas, pero o que veño a oír é imos facer.
Me gustaría... Veño a presentar un programa de pero goberno a mí me gustaría, eu, se viñera aquí despois de 12 anos, viría aquí a decir fixemos. Pues non se preocupe, non a decir direi. temos que facer. Outras cosas son obvias, evidentemente. As bolsas pues son obvias, é dicir, o sistema de bolsas, a igualdade de oportunidades é algo que non está en cuestión polo noso modelo de universidade. Se nós puidéramos, non o digo agora porque estemos en campaña electoral, porque é o fácil, se nós puidéramos ter unha universidade gratuita, nos apostaríamos por universidade gratuita. Si tuviéramos capacidade financiera por universidade gratuita, nos apostaríamos por universidade gratuita. Non entra nas nosas competencias, pero se alguén nos pregunta a nosa opinión, é que non teño dúbida, a universidade debería ser gratuita, é mellor para todos. Canta máis formación e canta máis cultura este na sociedade, mellor. Por lo tanto, como tamén din de nós que somos elitistas, só me queda o término progresista para falar del máis adiante, pois non somos elitistas. Somos elitistas e por elitistas se entende que queremos unha universidade de máis calidade, que queremos unha universidade excelente, entón sí que somos elitistas. Pero se o término elitista significa que nós non queremos a igualdade de oportunidades para todo o mundo, eu só teño unha cousa que decir, é a miña trayectoria persoal, porque é moi fácil, a xente se pode encher a boca dicindo somos progresistas, somos elitistas, somos non sei que, pero mire, o único que podo poñer en riba da mesa é a miña trayectoria, é a miña conciencia. Eu, desde pequeno, fui a colexios públicos e hasta ahora non fui nunca a un colexio privado, e meus fillos tampouco. Por tanto, é moi fácil falar de vostede ten un concepto elitista da vida e logo comportarse de outra forma diferente na vida. Por eso eu non teño forma de falar ni forma de facer, mas que poñer o meu sempre en riba da vida. A miña conciencia está tranquila neste terreno. Por tanto, que alguén me diga que son elitista, bueno, pois non deixe de molestarme porque non penso para nada que eso é así, ni ningún membro do meu equipo tampouco, porque senón non estarían traballando comigo. Ben, me agrada que seamos os dous progresistas, porque si esa definición de progresista... Só un minuto. Eu o que digo é que é moi fácil colocarlle etiquetas a xente. Moi fácil. Vexo moita xente que di, eu son progresista, digo, que pasa que hai alguén que ten capacidade pública e está unsido por algo para dar carnes de progresista, porque o progresismo non é unha palabra vacía, o progresismo demostrase todos os días da vida. E demostrase con cosas como as que eu acabo de decir. Eu en ningún momento falei nin puse ninguna etiqueta. En todo caso, se puseran unha etiqueta sería ao modelo da universidade, non nunca ao profesor Daniel Pena, porque lle teño moito respeto. Ao modelo da universidade que nos plantexamos. Eu falo do modelo da universidade que eu plantexo. Pero eu non puse ninguna etiqueta en absoluto. Decía usted que, claro, eu veño aquí a presentarme os próximos 4 anos, e veño aquí a falar do meu programa de goberno, estou intentando decir que é o que faría eu nos próximos 4 anos, pero eu non teño ningún problema en falar o que fixemos nos últimos 4 ou nos últimos 12 anos, por exemplo, falando de estudantes. En un momento de unha situación económica dura para a Universidade da Coruña, a Universidade da Coruña foi a primeira universidade do sistema universitario de Galicia que dotou con 150.000 euros unhas axudas específicas para o mantenimento da matrícula a alumnos que estaban en situación de exclusión económica, como reacción a unha situación que nos detectábamos de unha cantidad de estudantes que estaban renunciando a súa matrícula porque sencillamente non podían pagar o segundo, o terceiro ou cuarto plazo. Ben, a Universidade da Coruña sacou diñeiro de onde podía, en situación dura, en unha situación económica dura, para dotar ese fondo de solidaridade para nós. En esa circunstancia, a Universidade da Coruña modificou as súas normativas para permitir que esos estudantes pudieran continuar. Por lo tanto, e que dice eso, dice moitas máis cousas. O que pasa que eu creía que estábamos aquí en un debate de futuro. Si queremos facer un debate de pasado, e a mí me gustaría que, bueno, estuviéramos debatendo sobre os nosos proxectos, o que estamos dicindo, e non sobre cuestións que non se están tratando aquí en este debate. Vostede non pensa que despois de 12 anos é demasiado tarde para falar da modificación do transporte urbano, da interconexión entre os campus de Ferrol, entre o campus de Esteiro e o campus de Serantes? A mí me parece que sí. Me parece que ten toda a relación do mundo con este debate que temos aquí. Pois mire, en tema de transporte, desde que Nova Luz está no equipo de goberno, o transporte dos campus de Elviña pasou de ser un transporte con unha frecuencia ridícula a ter un transporte prácticamente que temos autobuses cada 3 minutos. Que todavía están cheos? Sí. Que temos que mellorar? Tamén. Pero eso foi unha acción directa do Grupo de Nova Luce. E o Grupo de Nova Luce está traballando directamente co Axuntamento para mellorar esa situación. E non porque
porque que creemos que é de xustiza dispoñer dese sistema. Pero quen dice eso dice outras moitas máis cousas. Pero eu non veño aquí a facer unha revisión, que eso en algún momento habrá que facelo, eso se fai cada ano. E quero recordar unha cuestión, o equipo de Nova Luce se presentou 3 veces ás eleccións e ganou 3 veces as eleccións. Por lo tanto, nos creemos que temos que ver hacia o futuro, queremos presentar propostas de futuro claras, o pasado xa se analizará, xa se chegaremos a unha conclusión e xa faremos o balance. Pero aquí eu veño a presentarme con un equipo de goberno, con un programa de goberno que considero que é ilusionante para a Universidade da Coruña, con un equipo que creo que é un equipo que pode desenvolver esta acción de unha maneira, e deso quero falar, Como decía el outro, yo vengo a hablar de mi libro, así de sencillo. Ben, pois vai ter que ser noutro debate porque chegamos xa prácticamente ao final. Queda un apartado o que sí podemos tratar, pero ten que ser moi brevemente, que son os departamentos e os centros, e contemplan vostedes a posibilidade dunha reestruturación. Fagolles esta pregunta, insisto, na brevedade, que fagan vostedes un exercicio de síntese, que estamos nunha facultade de Ciencias da Comunicación, e despois xa un resumo final para pedir directamente o voto cada unha a súa cámara. Ese apartado, departamentos e centros. Daniel, non teño ningún problema. Nós pensamos que despois de 25 anos hai que facer unha revisión da estrutura da universidade. Pero a reestructuración o análise da estrutura da universidade non é un análisis de se imos fusionar centros, non. É un análisis que ten que ser moito máis profundo. Tengo que falar de moitas outras cosas que están falando en outros sitios, por exemplo, interdisciplinariedade entre os centros, entre as titulacións. Tengo que falar de moitas cousas, non un debate que ten que limitarse. Imos facer unha fusión de centros. Non. E primeiro hai que facelo da forma que hai que facelo, non como se está a facer actualmente na Universidade da Coruña. Hai que facer un análise, hai que obter unhas conclusións e tomar unhas decisións. A día de hoxe, eu, a miña opinión, despois de recorrer todos os centros da Universidade da Coruña, non creo que sexa necesario unha fusión. Unha fusión de centros, si os limitamos a falar da fusións. E si creo que no campus de Ferrol hai que facer unha fusión que non se fixo, que tiña que facerse hai moito tempo, que é a fusión da Escola Universitaria e da Escola Politécnica. Non da Escola de Diseño, que é un centro que funciona moi ben, que ten criterios de funcionamento diferentes aos nosos, ainda que sean do ámbito de enseñanza industrial, teñen criterios diferentes. Por lo tanto, sí creo que hai que facer un análisis. Non creo que o proceso que se sigue, que se sigo fose o máis excitado, eu nunca seguiría ese proceso, pero sí creo que hai que facer un análisis moito máis de profundidade que a simple delimitarse a artigos de centros. Pero despois de conocer todos os centros da Coruña, o criterio non un criterio, ten que ser criterios claros, ten que ser criterios transparentes, ten que ser criterios que os coñeza todo o mundo, e hai que teñer unhas conclusións antes de tomar decisións. Ese é o proceso. Cos departamentos, pois pasa o mesmo. Os departamentos, digamos que sí que creo que deben de modificar a súa estrutura, porque creo que están infrautilizados. Entón, por tanto, como sí creo que están infrautilizados, sí hai que tomar decisións relativas a eso. Julio. Ben, nos, o que levamos no noso programa de goberno, nos creemos que a Universidade da Coruña chegou un momento en que ten que facer un estudio riguroso da súa estrutura de centros, departamentos e servizos. Despois desa estrutura rigurosa, que debe que ser con unha comisión o máis ampla posible, si vale a que en este momento está perfecto, se non habrá que buscar outra. Recordo que esa comisión non é unha proposta do equipo de goberno, senón que o Consello de Goberno decidiu por unha proposta externa por unanimidade elixir esa comisión, pero bueno, si esa non vale, se elixirá outra. Pero de todas formas, o dictamen desa comisión ten que ser sometido á información pública de toda a comunidade universitaria. E unha vez que este en exposición pública por toda a comunidade, que se podan presentar alegaciones, ese dictamen ou resolución, ou como queramos, o informe, como queramos chamarle, tendrá que ir ao claustro universitario. E o claustro universitario é o que tendrá a última palabra. No claustro universitario é o máximo órgano de representación e, por lo tanto, aí estarán representadas todos os centros, todos os sectores estudiantes, PAS e PDI, e chegaremos a unha conclusión final. Unha vez que esa conclusión final este lograda, pois o Consello de Goberno, non o Goberno, senón o Consello de Goberno, tomará as medidas oportunas para levarlo a cabo. Pero, ademais, eu poño outra salvedade. É dicir, en ese proceso de fusión ou de establecimiento da estrutura que sexa, temos que garantizar que os puntos fortes que temos como universidade, tanto desde o punto de vista de docencia e de investigación,
teñen que quedar sin ser tocados. Non podemos debilitar absolutamente ningún punto forte que teñamos. E como resultado disso podemos chegar que a estrutura que temos agora é a perfecta. Por min, perfecto. Que temos que modificarla, que me digan como. E non teño absolutamente ninguna idea preconcebida. É así de sincero. En este momento nós non nos planteamos, hasta que esa comisión non finalizou o dictamen, absolutamente ningún tipo de fusión nin de centros, nin de departamento, nin de servizos. Eso o tendremos que decidir todos xuntos no máximo órgano de representación que é o claustro universitario. Ben, finiquitamos este asunto e casi xa o debate que está a piques de rematar. Eu agora lle pido os dous candidatos a reitor da Universidade da Coruña, Julio Abalde e Daniel Pena, ese titular que fan unhas poucas frases, pois unha petición de voto directamente. Como quieras. Como usted ordene. No, como tú quieras. ¿Quién va? Te dejo la palabra, si da igual. Si Da no, igual. si no empiezo yo, si da igual. Beso a cama. Ben, eu me presento en estas eleccións porque presento un programa centrado nas persoas, centrado nos estudantes, nos PAS e no PDI, é un programa que pretende dar resposta aos retos que a universidade ten en este momento planteados. Retos que creemos que temos as ideas suficientes para facer frente, e ademais me presento con un equipo ilusionado, cohesionado, un equipo que capacitado perfectamente para levar a cabo durante estes 4 anos as propostas que nos levamos a un programa que é un programa realista e realizable. E, por lo tanto, por eso, os pido o voto o día 3 para a nosa candidatura. Bueno, nos partimos dun principio que o candidato non é importante, e iso digo eu que son o candidato. O importante é o que está detrás do candidato. E o que está detrás do candidato é un programa que propón un cambio. E en ese programa que propón un cambio onde eu son candidato, e que, repito, podía haber moitas outras persoas con máis capacidade que eu, pois me pregunto por que dos 5 candidatos das eleccións nos agrupamos a 4 deles, de ideoloxías moi diversas, non? E a resposta que sempre tivemos é porque creemos que a universidade necesita un cambio. E como creemos que a universidade necesita un cambio, por eso estamos agrupados en unha plataforma 4 dos 5, que ademais representan as sensibilidades moi diferentes, porque o que queremos é que sexa unha candidatura para toda a universidade, independientemente de cal sea a súa procedencia, a súa sensibilidade, aberta a todo o mundo, exclusivamente académica. Por lo tanto, apostamos polo cambio, apostamos polo crecimento e apostamos por a proxección social da universidade. Non podemos vivir de costas á sociedade. Pois chegados a este punto, temos que agradecerlle primeiro a vostede a súa presencia aí en outro lado do ordenador, moi probablemente a través da nosa canle de YouTube da Universidade da Coruña ou da udctv.es, nesa página web, este debate que resultou, eu creo que rico en detalles e sobre todo con moita clase e con moito estilo por parte de Julio Abalde. Moitas grazas, Encantado. Julio Abalde, e por parte de Daniel Pena tamén, por Moitas suposto. gracias. Un dos dous será reitor da Universidade da Coruña. Graciñas tamén a todos vostedes, aos profesores e aos alumnos, moi importante, desta Facultade de Ciencias da Comunicación da Universidade da Coruña. Graciñas e boas tardes.